que ten 26, de terceiro está Josué, que ten 28, de cuarta está Lara, que ten tamén menos de 30 anos, e acompañados pola experiencia que representa Paco Díaz, na loita medioambiental máis consecuente dos últimos anos en Pontevedra, poderíamos decir tamén que en Galicia, e pola experiencia que representa tamén José Luis Méndez Ferrín, sen dúbida, o autor galego máis relevante do último medio século das letras galegas. E con eles, e con nós, aquí tamén viñestes a escoitar e a aprender da sabedoría de José Manuel Beiras, que é a figura política máis relevante do último medio século da nación. A maioría son de Pontevedra, e sería ocioso dicilo para vos, pero tamén hai xente que de fora, e non está de máis recordar que lamentamos e que condenamos un incidente que houve onte na nosa cidade que sufriu o señor Rajoy. Esperamos que a sociedade teña os recursos, os mecanismos abondos para rescatar para a cordura un rapaz que estaba descentrado e que se torceu. Non é propio de Pontevedra apelar a forza, a razón da forza, o propio Pontevedra apelar a forza da razón, e tamén é propio de Pontevedra falar, discutir e debatir. Sobre todo cara a cara, ou como diría de las grandes, en carne mortal. Gústanos escoitar, gústanos falar, hai que dicir, por tanto, que é moi pouco pontevedrés que un señor de aquí, ante os debates sen tombo, prefira o plasma. O señor Rajoy tende a alerxia aos debates de ideas que deben ser sempre a varias voces, e pretextou que non tiña tempo para non participar en algúns deles que foron moi importantes e moi reveladores para todas a xente a hora de decidir o seu voto nestas eleccións. En cambio, desfilou por todas as teles. Estivo na primeira, estivo na dúas, na tres, na catro, na cinco, estivo na sexta. Mesmo tivo tempo para comentar un partido de fútbol na cadena dos obispos, por suposto, para estar na casa de Bertín Osborne, tivo tempo para María Teresa Campos tamén, e para un único debate ao que decidiu asistir, o que fixo foi participar nunha esgrima macarra co señor Sánchez. Lle faltou, sabes que lle faltou, que televisión lle faltou ao señor Rajoy? Pois faltoulle acudir a un programa que se chama Adán y Eva, que por certo é un programa que se grava nunha illa filipina, e xa estaría ben, pero que ben, que a partir do domingo que ven teña oportunidade de ir a participar nese programa, e xa de paso que quede na illa. E por certo, podía acompañarlo tamén un señor de Pontevedra, que este ano xa estivo na Teocracia de Dubai, que tamén estivo en Nova York, estivo en París, estivo recentemente en Hong Kong. Son dous representantes da bella política. O primeiro goberna en Madrid, como sabemos todos e como padecemos todos, e houve recortes en educación, houve recortes na sanidade, houve recortes na dependencia, e o da lei PER, e o da lei Mordaza, e o do caso Gürtel, e o da operación pública, e o dun deputado que tiña reunía a quen debía entregar comisións nunha oficina improvisada preto, moi preto do Congreso dos Diputados. Tamén é o partido dos cantos fulanos que están no cárcere, e tamén é o partido de políticos populistas que con dereito de pernada. O dereito de pernada non é algo que se xa predemocrático ou que se xa franquista, que é medieval. En o Partido Popular en Galicia hai políticos que creen nese dereito. É o partido da corrupción de todas as castes, o partido que fixo da crise a excusa perfecta, e tamén é o partido dos chourizos que non se pode comer.
Outro partido do que falaba leva gobernando un total de todo o século e ten privatizado todos os servizos absolutamente. A auga, o lixo, os xardins, o guindastre, a axuda no fogar, e iso pechamos desde Marea Pontevedra, desde Marea que semella moi pouco beneficioso para a maioría. Sabedes que tamén que ninguna das empresas que teñen as grandes contratas de Pontevedra é de Pontevedra e nisiquera é de Galicia. Eso tamén semella moi pouco nacionalista. Bueno, parece, según todos os indicios, que algún destes partidos vai quedar fora do vindeiro Parlamento. De todas maneiras, a representación de Galicia non teñades dúbidas, ninguna dúbida, ningún de vos, que vai estar perfectamente no próximo Congreso dos Deputados e a vai exercer aos deputados e as deputadas das mareas da nova política. Non deberíamos chorar mágoas de cocodrilo por a desaparición no próximo Parlamento Español dun partido que ostentaba en solitario a representación de Galicia, pero tampouco debemos chorar lágrimas de cocodrilo polo correctivo que pode sufrir nestas eleccións o Partido Socialista. Desde a morte do dictador tivo a oportunidade, tivo a encomenda e tamén tivo o privilexio de gobernar o Reino de España durante 22 anos. Pero o seu escaquero actual causa-nos bochorno a todos, porque habería que preguntar se neses 22 anos non tiveron oportunidade de resolver o problema do emprego juvenil. Por que teñen que emigrar, e a migración neste caso tamén un exilio económico, os mozos máis das xeracións máis preparadas de Galicia e de España? Non foron responsables disso os mesmos que agora botan as mans á cabeza dicindo pero que estamos facendo, que estamos expulsando do noso país a xeración mellor preparada? Quen mantivo e quen subiu as subvencións e aos cartos que recibe a Igrexa Católica en España? Non foron os mesmos que agora queren convencernos de que son laicos e que defenden a laicidade? Quen aprobou o artigo 135 con nocturnidade e coa dereita, por certo? Quen roubou a carretadas nos seres de Andalucía? O sair de aquí, podíamos ir todos ao xulgado de Garda e presentar unha demanda por estafa, porque eu creo que temos abondos motivos para considerar que nos estafaron estes señores, pretendidamente de esquerdas, que estiveron gobernando 22 anos en España e que agora parece que chegan a un lugar no que non tiveron ningún tipo de responsabilidade neste tempo. Os verdadeiros socialistas deberían pensar que nas eleccións do vindeiro domingo teñen que votar pola candidatura de Marea. De todas maneiras, pido que non nos deixemos enganar polos vellos partidos, pero tampouco polos novos partidos que se din de centro, que se disfrazan de centro, pero que son da dereita máis rancia. O Rivera e a Rivera de Lugo teñen unha teoría moi rara sobre a violencia de xénero e din mesmo que o aborto é unha modalidade de violencia. Creen un contrato único que é unha maneira de facilitar o despedimento e de facelo moito máis barato para os empresarios. Queren desprotexer o idioma galego, queren retirarle a cobertura sanitaria aos inmigrantes, queren deixar inconcluso o noso AVE, querían mandarnos á guerra contra o Estado Islámico. O que seguimos sin saber é o que Ciudadanos quere para Galicia. Non chiaron ninguna soa idea, ou polo menos eu non escoitei ninguna soa idea de Ciudadanos para Galicia, ou é que estou sordo. Supoño que comparto a sordeira coa maioría de vos, porque non dixeron absolutamente nada para nós, non teñen ninguna solución para nós. Que ninguén que teña o corazón esquerda se deixe enganar por eles.
Votade pola candidatura das mareas a das prazas do 15M onde nace todo isto, recordades aquilo de non hai pan para tanto chourizo, a de Ague das autonómicas capitaneada por o profesor a figura máis relevante da política galega do último medio século que é Xosé Manuel Beiras, a das mareas cidadáns que chegaron ás alcaldías de cidades moi importantes de Galicia e que entraron con forza no resto dos concellos, a de Ada Colau e do resto de compañeros que estiveron a carón das víctimas das hipotecas, a da defensa ecolóxica consecuente, tanto nos placeres contra ENCE, todo o que lle colga a ENCE, como a na Francia neste momento loitando para a que vai contribuir a abrir unha nova transición necesaria capitaneada por Pablo Iglesias como catalizador e presidente do goberno propobo e tamén con PAN que será deputada de Marea Pontevedra no próximo Congreso dos Deputados. Por certo, hoxe no día que celebramos o aniversario de Beethoven, PAN poñeralle a letra do 15M a música que vai tocar o pianista Xosé Manuel Beiras nesta comparecencia ante todos vos. Votade polo goberno da regeneración democrática e da maioría social. Votade para termos grupo parlamentario propio en Madrid por primeira vez na nosa historia. Votade contra o austericidio e tamén contra a corrupción. Votade contra a casta, que tamén é votar contra a caspa, que tamén é votar contra a roña moral que nos invade. Votade pola decencia, simplemente por iso. Votade pola marea da decencia. Votade pola marea da decencia.